Según se desprende del texto de la denuncia, el ciclista foi multado el pasado sábado por llevar unha luz intermitente en la parte trasera de su vehículo a pleno día, lo que es algo totalmente habitual. Viña de Castrelo, chegando debaixo da ponte da, da autovía, estaba dando a volta para volver para hacia Orense o coche da Guardia Civil de tráfico. Estaba pues, un pouco metido na carretera e eu quixen parar para que salieran iles Diron para atrás outra vez, entonces pasei. E viñeron un ratiño detrás de min. Non sei por qué. E, cando cheguei a pasar a depuradora, estaban, estaban paraos. E, xa o un me fixo a señal de que pasara pa, pa onde estaban eles, pediu o carné de identidade, dixenlle que só levaba fotocopia, dixo que era igual, estuvo mirando, e ao pouco rato ven e díceme, tengo que denunciarlo. Denunciarme, por qué? Dice, por no llevar una, la luz, me parece que fue así, legal en, en la parte de atrás, que tiene que ser luz fija. No me diga usted que es luz fija, no tengo ni idea. Sí, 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 tiene que llevar luz, luz fija. Hombre, yo hace muchos años que llevo luz, pero fija no. En todos los años que lleva disfrutando del ciclismo, Gonzalo López jamás tuvo ningún problema. Dice que la luz que lleva en su bicicleta cuesta 60 euros y es de las mejores del mercado. Na, nunca tuve problemas. Ademais, vouche dicir unha cousa. Son das persoas, o grupo, eh? o grupo completo noso, que respetamos todos os semáforos, señales e todo. Fomos os primeiros que empezamos a poñer luz. Un compañeiro meu empezou con esta, que eu traía unha que apenas se vía. E apareceu con esa luz e xa a comprei eu, e despois comprámosla varios. Que é unha luz estupenda, pero eu non creo que lle faga daño absolutamente a nadie.